Ben, esta moción é sobre solicitando que o alcalde convoque unha comisión para tratar sobre o soterramento do paso a nivel. Do tema, nos discrepamos, é certo, nos publicantes xa discrepamos sobre a proposta que ten o ADIF de soterramento na súa lonxitude. Non discrepamos de que se soterre, evidentemente, pero tamén creemos que a día de hoxe é necesario que haxa un procedimento común con o máis amplo consenso posible, ainda que mellor non é total, pero o máis amplo posible, ou ao menos intentalo, non? Que non quede solo nunha decisión que poida tomar o goberno de turno, non? Nin ter que calar ou manter unha actividade sumisa diante da proposta de administración máis potente que o Estado a través do ADIF, ou con unha proposta de decir ou esta é a proposta que se acepta ou non hai soterramento, non? Eu creo que como pobo debemos manter unha dignidade ao respecto, xa que esperamos tanto tempo a ter sobre a mesa unha proposta de soterramento máis seria, ainda que discrepemos en parte, e debíamos que pedimos nós que se convoque esa comisión a nivel de portavoces, que se elabore ese calendario que propomos na moción, que elaboremos un calendario de reunións, que se poña información sobre a mesa desa comisión, ¿no? Que se hai un convenio, hai unha proposta, se hai unha proposta de financiamento, se hai un custo aproximado de execución da obra, todo iso debemos coñecelo con transparencia, abordalo, e logo ter tamén esa reunión con agentes sociais para mirar se o Porriño como pobo ten unha posición unánime ou casi unánime sobre unha proposta de soterramento que non hipoteque o futuro do Porriño.